se considera pioneira? Pioneira. O sea, nos meus traballos. Que traballos, Angelita? Hai moitos. Primeiro de nada, foi a primeira noia que fiz as permanentes. A primeira noia que fiz as permanentes. Te conto, eso. Desde Santiago, despois fomos a comigo. De casada. E despois, eu que sei, que non me collín disso. E despois collín as máquinas de tejer. Que fui un día a Santiago ao médico, e sentía, eu me despois meu home, e sentía un ruido, taca, non era por onde. Se o salón onde saiu cada aquí. E miramos pola ventana, e vía tejer, a tela tejía para baixo. Dijo, ai, Dios mío, querido, eu teño que comprar unha. E tal día foi que comprei unha que custou 7.000 pesetas, a primeira que comprei. O difunto do meu pai, e dixo, Angelita, para que compras isto que dentro todos os dias non se leva, que me dá un rapaz a ser nos rico. E dixo, papá, os nenos nacen todos os días. Uns a morrer, outros a nascer. Eu xa olhaba dele. Ao pouco tempo xa comprei unha máquina grande. Ao pouco máis tempo xa comprei outra máis importante. E trabalhei para Santa Lucía. Viña a casa, arrasaban as chaquetas todas. Viña de Sabín, que tiña comercio, levaban a competencia. Angelita se toca a mí, e levaban as chaquetas todas. E empecé así. Pero despois como se fiz? Fixemos xabón. Sí. Fixemos sosa. Derea, polvos de talco. Sí, polvos de talco. Eu non sei que máis. Endoble o estraperlo. Que é iso o estraperlo? Que as rapazas novas non sabemos O agora. estraperlo é vender como aquele agachado. Había cousas a vender, pero agachadas. Porque non vivía o señor ayuntamiento, o que fora. E había que vender as agachadas. E nós facíamos o xabón, facíamos a broa, vendíamos o pan de millo. Eu fixe moitas cousas, Miguel. Eu fixe moitas cousas. Que é o que tiñan que traer de estraperlo? Estraperlo, traías xabón, traías aceite, traías azúcar, traías de todo. Date conta, perdona que xito te, date conta, unha muller como a min de 22 anos, ou 24, que era guapa, estaba ben vestida, depois non teve conta. E collín un cesto desas que levan na aldea na cabeza, e de moitos zapatos de tacón, vindo por Santiago adiante, con ele na cabeza. Os mozos meténdose comigo. A miña cuñada que viña detrás, porque tiña máis visto que a min, Angelita que xe digo, dijo, vai para dentro, cala a boca. Colleramos, cala a boca, deixa ir, ti vinte detrás de mí. E xe, ai, Dios mío, e quen fai agora iso naqueles tempos? Cajanasia que tuve daquela vez, xa me din a compañeira, fun comprar un jabán, aquele jabán de cuadros que tu era. Como Elvira. Había moitas historias. E de onde traían as cousas de estraperlo? E xa ibas a Santiago, aquelas casas que sabías. Ibas un día, e xa sabías onde tiñas que ir. E un día, meu pai mandou un costumiro, que era o chapéu do costumiro. E un día víamos, porque daquela había no costumiro, había interior a Berlina, ou non sei como se chamaba. A Berlina era dos ricos. E para ir aquí, nosa señorita trouxemos tabaco. E juntos meu pai, não quero recordar. E o Castromir, como chocoleava tanto, foi correndo a caixa do tabaco para a parte de atrás. Na parte de atrás vinha o Guardia Civil. E colhemos a Guardia Civil. E meu pai baixou, paramos en Mortinho, dentro de Separa, sempre. E parar ali, e me disse, Angelita, era a fotinha que traz teu filho esta perna. O papai dá-nos um pouco de tabaco, e eu já quase assim, ai, pobre de nós, é hora vai estar assim no trabalho. E
Sempre perguntar a Guardia Civil, tabaco abajo, e deixamos pasar. Claro, pasamos o medo. Pasamos o medo moi forte. Cando empezou a facer empanadas e por qué? Empanadas é porque vas a preguntar lá aquela. Que aquela foi, a familia foi a máis importante. Cando empezou, Angelita? Pois empecei, se morreu o meu home, estaba de luto. E ti conoces a Pili, a de Portofino. É minha prima, filhas irmãs. E ten lugar. E dixeme, Angelita, por que non me vais ajudar a facer a festa? E tinha moito que facer mulher. E faz minhas empanadinhas. Facía as empanadas da casa. E dixo, eu non sei se sabería teu justo, eu faço como eu sei. O amigo me axuda a minha, nós fazemos me axudar. Ela dixo, me axudar. Fixen as empanadas, terraxo. E foi da casualidade, o Tilha, que o meu home moi ben comigo, que morreu Antonio, que era practicante. E veu a xunta de min, eu non sei con quen viñera, pero viñera con outra persona. E dixo, Angelita, quen fixo as empanadas de onde dixo o período? E fixen a ser logo un disfrutado. Un medo, se via que se daba mal. E dime, estaban demasiado boas. E logo non a dicir que é unha vergonza, dixe que non é a terra das empanadas, é que non é que faça unha empanada. Non todo o mundo faz o que non sabe facer. É logo tipo que nas faz. Nunca se me ocorreu. Bacala non sei que facía estaría que as máquinas aí, non me acordo. E dime, vai fazer duas empanadas para mí, para mañana. E sempre sei que as empanadas é tudo. Então eu dixo, non me nada de gozar. E non me dixo de que se preparia ao público as empanadas. E desde aquela, unhas empanadas, fixen empanadas para todo mundo. Para quen fixo empanadas? Isso é moito rei. Fixen-as primeiro a cruzar, que é o máis grande que hai, fixen-as para o rei. Fixen-as para o rei. E como foi iso? Pois foi iso, moi ben. Había a tropa traballando no como era, como lle chaman iso? Direito. Non, Direito. no Ioito. Estaba en Ioito. Eu non sei que iban a inaugurar. E viña o rei ca tropa. Eu tiña un amigo ali que chamaba Andrés, que non sei se era comandante, se que era o que levaba todo iso. Era o marido de Claudia. O marido de Claudia, iso, Era o que levaba todo. E facía as empanadas aí, sempre. O comandante. E un día veio unha frita que hacía empanadas. E hai que hacer mucho, dixo, e logo a tasca de cero. Mas hai que hacer para los apenas para su majestad de rei. E depois van tendo colgados. Bueno, ¿qué cosas vamos a hacer bien? Al rey les vamos a hacer, por ejemplo, de pulpo, que es amigable. Y para la tropa lo que veas. Yo he hecho esa bien, le saco la espina y no tiene nada. Se come todo. Dito y hecho. Le fixemos as empanadas, le fixemos a de pulpo, e o outro foi para rei. Pero o rei non comeu. Non comeu porque lle deron tanta comida que o rei dixo que era imposible, pero non se preocupase. Estaba lá uns gordos, non sei como lle chamou, os capitáns, os que vían todos con eles. Esos eran dueños de ella. E comeron a eles. E a tropa colleu e comeu as sardinhas. Despois eu preguntei a ese Andrés, Andrés, vai-me logo, como sei eu que o rei comeu empanada? Realmente todo locura. E depois non se comía porque se le dio tanto marisco e tanta cosa buena que non tenía donde meter máis. Pero dijo que la tropa se iba a catar. E pasaron moi ben, realmente, e pagamos.